non é del todo certo, é dicir, cando unha persona utiliza un pseudónimo ou se dirixe a outra persoa que ten un pseudónimo, pois realiza unha serie de descalificacións, insultos, vexacións ou calumnias, eso sigue sendo ilegal e incluso pode constituir delito, da igual que este a persoa ou non este identificada, non? Isto é importante dicilo. De feito, o dereito ao honor, que sería o dereito fundamental que estaría atacado neste caso, ten unha dobre vertente, non? A vertente pública, é dicir, o dereito que temos todos a ter unha reputación, é que, bueno, se nos respete, non se digan cosas malas de nós, sobre todo sen fundamento, que eso, evidentemente, se utilizamos un pseudónimo, en principio, quedaríamos salvaguardados, pero o problema é a segunda vertente, a vertente privada. É dicir, o dereito ao honor tamén nos dá o dereito á propia dignidade personal, á propia autoestima, o feito de mirarnos ao espexo pola noite, estar a gusto ou non co que vemos. Entón, desde ese punto de vista, da igual que utilicemos un pseudónimo ou non, se alguén me está insultando a través da rede por algo que eu estou dicindo ou por algo que eu estou mostrando, pois evidentemente pode afectarme directamente no meu interior, aunque ninguén sepa quen son realmente, é atacable directamente polo dereito, non? Neste caso, evidentemente, hai que tener en conta que o dereito ao honor é un dos dereitos máis importantes. Bueno, se temos en conta o que decían as primeiras leis de internet, as famosas reglas da net-etiqueta, ben resumidas por unha autora americana, Virginia Shi, nos anos 90. Unha das primeiras reglas dicía cando te relaciones con alguén a través da rede, sé consciente que detrás dun nick, detrás de un pseudónimo, hai unha persoa que é efectivamente humana, con sentimentos que poden ser lastimados. Isto deberíamos de telo en conta en internet, particularmente a la hora de defender os dereitos de terceiros.